reivindicar a risa debería ser obrigatorio cada día, moito máis nun martes de entroido, pero que as luces do espectáculo apagadas é difícil. Afortunadamente, as luces prendense mañá de novo nos teatros, nos cines, nos museos, así que hoxe imagino que Afonso Becerra ven con dous sorrisos superpostos. Un por esta boa nova e outro por a pezada que nos quere falar hoxe. Afonso Becerra, benvido, boas tardes. Boas tardes. Dous sorrisos e un xersei de color rosa. Sí, sí, é prestado, prestou unha miña amiga María Xosé Queizán, que tamén é unha muller que come tortilla, como as mulleres das que vou falar hoxe. As mulleres da compañía Señora Supina. Sí, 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 Señora Supina. É unha compañía relativamente nova, e é unha compañía moi atrevida. Está formada por 5 actrices e un director que tamén é unha señora que come tortilla. Javier Lojo. Javier Lojo, efectivamente. Sí, sí, sí. Entón, colleron un texto duns autores americanos do 2011, Five Lesbians Eating a Quiche, 5 mulleres que comen tortilla. E a mí dame a impresión que esa peza é unha especie de venganza dos seus autores contra o rollo macho. E contra o machismo. Situámonos América, anos 50. Anos 50, con toda a estética dos anos 50. Sí, sí. E 5 mulleres que quedan para que? Pois mira, quedan para nun búnker, porque iso é como de ciencia ficción. Quedan nun búnker para celebrar o concurso anual de tortillas. Entón, mentre están no búnker, cae unha bomba atómica, que dicen que pode ser unha bomba que lanzaran os rusos, os comunistas rusos. Eso sobreviven elas. Eso sobreviven elas. Entón, bueno, pois, elas aí fan unha pila, hai unha pila de números, moi circenses, bailan, cantan, levan unha estética así moi colorista, como estamos vendo aí nas imaxes, non? De moitos colores. E é unha especie de comedia fucsia, rosa, non? Con un punto moi petardo, moi cachondo, moi petardo, non? E ten unha cousa esta comedia, Pilar, que hai que reivindicar, que parece frívola, parece unha comedia frívola, pero no fondo ten moita ironía. E ten unha cousa moi bonita, e é que non se ride ninguén. Sabes, non apunta co dedo para rirse de ninguén, senón que é unha comedia moi liberadora, é unha comedia femenina feita por mulleres, e por mulleres que non renuncian á feminidade, que xogan cas propias marcas de ser muller. Eu non sei se algunhas serían alumnas túas, porque son... Foron todas. Claro, a compañía naceu nesa. Sí, yo director. Ti xa escribiche sobre elas no ano 17. Sí. E recuperáchelas agora. Sí. Sí, porque no ano 17 eu fun ver aquel obradoiro de cuarto curso e eu pasei non moi ben, porque fan un traballo moi de intervención co público, fan nos cantar, fan nos intervir. É un show, elas fan un show. Entón, eu vino... Gustoume moito porque vin que non era un exercicio, que tiña un espectáculo. E efectivamente presentáronse ao certame Galiza Crea dese ano e ganaron un dos premios. E logo constituíronse como compañía. Eu normalmente adoito escribir sobre pezas que son moi complexas, que son difíciles, que teñen unha enxeñería, unha arquitectura diferente, como este equipo de arquitectos que trouxeches antes. Sempre escribo de pezas tal. E entón, desa non escribín. E agora, que levamos tanto tempo diante das pantallas e tal, digo, jo, que falta nos fai xuntarnos nos teatros para rirnos as galla, e con unha especie de espectáculo que sea como un concurso de televisión, que che faga participar, e que che faga soltarte, que é o que fan elas. É casi como se estuveras nun concerto de rock, pero máis que un concerto de rock ten un punto Festival Eurovisión, ten un punto super, moi, moi petardo. E non me preguntes que é petardo, porque non o sei, pero teñen un punto super petardo. Chisporroteante, puxaches nalgún outro sitio. Non sei se ven sendo o mismo. Mira, debo vos mostrar unha cousa, sabedes quen é? Desde aí non sei se poderán ver. Casi o teñen. Esta muller, hoxe que é martes de entroido, esta muller que teño aquí na imaxe, a ver se ti sabes quen é, Pilar. Quen é? Non sei, dime. A quen se che parece? Que sei eu a quen se parece, non sei. É Abel Caballero. É Abel Caballero de señora. Bueno, pois
Este sae nunha foto que é como a reina das mulleres que comen tortilla. E antes tiña unha foto dunha señora, e ora puxeron... A Berta Ballero. Sí. E puxeronlle perruca. Entón, quero vos decir que son unhas cachondas, non? En este momento no que estamos como tan compunxidos con tantos problemas e con tantos agobios por todo isto da pandemia e tal, pois a verdade é que é moi importante reivindicar a risa e darnos conta que a risa nunca é gratuita. Quero dicir, que rirnos sempre é necesario e sempre é bo. Elas andaron por aí ca obra hasta novembro, que se puido, logo pararon. Non sei se teñen velos agora, pero supoño que, como a todos, estarán agardando a que maña volva a reiniciarse todo, non? Sí. Elas, a compañía señora Supina, siguen ofrecendo esta peza. Entón, pois agora, en canto se reactiven os teatros, pois imagínome que teremos oportunidade de volvelas ver por aí. E se ides a vela, ides vos rir moito, non só por todo o circo que fan, todos os xogos, toda a coña que se traen, senón por toda a participación. Sin que te des conta, eu que son un espectador de sentarme e entrar, pero que non me mareen demasiado. Bueno, pois, sin darme conta, é como que estás... Estabas metido no hallo. Sí, estás bailando sin... Sabes, fante bailar sin que te des conta. Creo, xo, porque eu fixera unha entrevista que además resultara moi divertida a Javier Lojoia, non a Drake, no seu momento. Recordo-a como moi divertida. En fin, a ver se nos cadra e a ver se conseguimos meternos coas señoras que comen tortilla. Pois claro. Afonso Rojo, gracísimas. Que pases un bo martes de entroido. Igualmente. Moitas tortillas para celebrálo. Eso. Aí estamos. Dicíamos o comentario...